Gracias, presidenta. Bueno, próximo día vou a preguntar polo partido da Liga de Campeóns, a ver se me responde tamén o que crea preparado. Esa pregunta que lle presentamos hoxe foi redactada o gallo do 8 de marzo. Pero para o noso grupo, evidentemente, todos os días son 8 de marzo e todos os días son clave pola loita polos dereitos das mulleres. A reducción de persoal que está mermar os COF, os centros de orientación familiar, o vimos o ano pasado no centro do Ventorrillo, onde ao xubilarse unha ginecóloga non foi cuberta e, polo tanto, en milleiros de mulleres da área de Coruña tiveron que ser trasladadas a outro centro. En Ourense, por exemplo, levan cubrindo os contratos con contratos temporais outra praza dunha ginecóloga que tamén se xubilou. E en Lugo levan xaños, se sabe cantos anos, sin a traballadora ou traballador social, posto obrigatorio, por certo, nunca por decreto e que nunca foi cuberto. Por tanto, isto tradúcese en unha merma da calidade asistencial que estamos a pagar, por suposto, as mulleres. E non será, por certo, porque non teñamos profesionais en paro dispostos a traballar. Pero só dixeron vostedes en sede parlamentar que para o Partido Popular os COF son un modelo anacrónico que había que mudar. Din que na atención primaria se poden desenrolar as súas atribucións. Claro, evidentemente, sin contratar. Porque, lles lembro, que na atención primaria non hai psicólogos, nin psicólogas, nin tampouco hai persoal de traballo social suficiente, nin matronas suficientes. Porque vostedes trasladaron carga de traballo, citoloxías, carga asistencial, atención primaria, pero eso sí, sin contratar. E a ratio galega de matronas é terriblemente baixa, e todavía máis baixa se falamos da provincia de Ourense, que só hai 8 matronas nos centros de saúde de Ourense, unha matrona por cada 15.000 mulleres. E as baixas, por suposto, non as cubre. Para as matronas eventuais, só hai paro, señora conselleira, porque vostedes se negan a abrir as listas automáticas para os novos profesionais cando rematan a titulación, ainda que parece que agora non abrir as listas xerais. Eso sí, os COF diocesanos son maravillosos, ese sí lles gusta, que negaron aquí a posibilidade de cambiar o nome e incluso denunciamos tamén en sede parlamentar que varios membros da Xunta asistiron á inauguración do COF diocesano de Lugo. Siguen esta línea, pois foi contra a reforma da lei de aborto. A vostedes non lles interesa este tema, a mí me parece moi importante. Un tema claro, por certo, de violación dos delitos das mulleres. Vostedes saben que teñen a gran parte dos profesionais, das mulleres, da xente de esquerdas e incluso tamén da xente de dereitas en contra. E como saben, o propio Poder Judicial e o Consello Fiscal están a retrasar os informes que deben emitir sobre esta contrarreforma, porque hai eleccións europeas o 25 de maio e vostedes sobaríanse moitos votos de levar esta contrarreforma adiante antes das eleccións. Pero, señoría, señora conselleira, nas mulleres non queremos que nos utilicen como arma arrojadiza nunhas eleccións.